A subdelegación do Goberno de Ourense vén de activar hoxe xoves a fase de alerta do Plan Invernal de Estradas na rede estatal da provincia debido á previsión de nevadas. Segundo o protocolo, esta fase iníciase sempre que se produza a emisión pola Axencia Estatal de Meteoroloxía dun aviso laranxa por nevadas que neste caso durará posiblemente ata o sábado 24 de xaneiro pola noite. As autoridades recomendan nas próximas horas evitar desplazamentos innecesarios, de ter que usar o vehículo, levar neumáticos de inverno ou cadeas, moderar a velocidade, viaxar co depósito cheo e atender as indicacións da Garda Civil e o resto de autoridades. No marco do protocolo da Subdelegación do Goberno en Ourense para a coordinación de actuacións dos órganos da Administración Xeral do Estado ante nevadas e outras situacións meteorolóxicas extremas que poidan afectar a rede de estradas do Estado na provincia de Ourense, o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible conta con 22 máquinas quitaneves, 4.424 toneladas de sal e máis de 110.000 litros de salmoira. Este dispositivo especial para a campaña de vialidade invernal está operativo desde o 1 de novembro de 2025 e mantense ata o 30 de abril de 2026. Recoméndase especial precaución ao volante nas zonas da Gudiña e a Canda, xa que se prevén cantidades de neve importantes.